causa nos indignación que a ministra de Traballo e vicepresidenta segunda do goberno español, no día da aplicación deste Real Decreto, manifestase que se fixe en 28 días o permiso por lactación, independentemente do que se dispoña no convenio. Igual que isto, non se recolle que o permiso parental pase a ser retribuído, como andan a firmar algúns sindicatos que parece que xa saben máis do que di o propio decreto. A Unión Europea exixe que se atenda o custo económico asociado aos permisos de coidado, incluindo este permiso parental, que segundo marca a propia Unión Europea, ten que ser un permiso diferenciado dos vinculados ao nacemento. En resumo, a alusión que se fai este permiso semella un intento de lavar a cara sen asumir a prestación compensatoria vinculada ao desfrute do permiso parental e cumprir así realmente cos deberes marcados desde Europa.